ano máis, o Palacio de Congresos e Exposicións de Santiago de Compostela abriu as súas portas para que os mozos e mozas galegos desfrutaran da LAN Party máis grande de Galicia. ¿Cómo es? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Benvidos a Xuventude de Galicia en 2010. Isto é a Xuventude Galicia Net, 40 km de cable, conexión ultra rápida a internet, 3 días sen apagar o monitor e moitas ganas de pasalo ben. Gamers, informáticos ou simplemente frikis acudiron á súa cita anual con este evento, que neste 2010 cumpriu 11 anos e que promete seguir evolucionando de cara a futuras edicións. O recinto do Palacio encheuse de novo de cables, ratos, ordenadores imposibles, sacos de dormir e latas de bebidas enerxéticas para que centos de usuarios puideran desfrutar desta concentración tecnolóxica. A Xuventude Galicia Net causa furor. Pois principalmente viña a xogar. A xogar, ao principio viña a baixar, a xogar e tal, e pasalo ben cos amigos e tal. Agora, solo pasalo ben, máis ben. Bueno, non baixo nin nada, pero veño, salgo por aquí e nada máis. E pasa máis partes, pasar o tempo cos meus amigos, xogar, sobre todo a participar nos concursos, gústame moito esas cousas de participar nos concursos, as conferencias que dan. E un pouco compartir arquivos, este ano viñen un pouco co propósito máis de subir que de baixar, xogar así cos compañeiros, bueno, navegar pola rede, un pouco de todo. Nada, pues diversión y risas y tongo y nada, jugar por internet y compartir archivos y publicitar ahí el grupo un poco. 504 en la casa, siempre. Veño a estar cos compañeiros, que normalmente veño, cando veño todos os anos, pois miros aquí, noutros hai algúns que miro máis cerca, pero outros que solo nas partes os vexo, entón solo veño máis que nada por iso, bueno, compartir algúns archivos cos compañeiros. Unha das novidades máis destacadas desta 11ª edición é a creación de un foro de opinións na páxina web oficial do evento. Para ben ou para mal, esta aplicación non deixou indiferente a ninguén, pero en xeral, os participantes quedaron contentos de poder dicir, por primeira vez e en voz alta, o que querían e o que esperaban da Xuventude Galicia Net. Hombre, un foro siempre es buena idea por el hecho de que podemos opinar nosotros también sobre lo que se va haciendo, pero bueno, siempre es mejor idea si se hace caso a lo que se opina. Sí, eu creo que é moi útil, porque, o sea, a veces se queres facer algunha petición ou algo, andar mandando correos e tal, é un pouco lioso. Además, sabes a opinión de outras persoas, podes facer peticións en conxunto, eu penso que está moi ben. Eu creo que é unha ferramenta bastante útil o foro, porque ti podes comunicarte con todos e con organización, é dicir, gustoume isto, non gustoume isto, e para o ano que ven os organizadores o poden ter en conta. Igual sí, igual non, esa cosa deles. E bueno, e aí podes tamén facer outro tipo de actividades que a xente, xogar a xogos, decir, que queres xogar a isto. Sí, eu creo que é unha ferramenta bastante útil o foro. Cada ano, o número de rapazas faise máis notable neste tipo de actos. Tanto é así que as LAN parties xa non son cousas só de homes. As mulleres veñen pisando forte. A verdade é que estive noutras parties e noto que hai máis rapazas que noutras. Sí, se nota. Pues sobre todo, bueno, a las chicas se ven más por aquí. En la entrada también, cuando esperas en las filas, también ves que hay más chicas, sí, se nota. Yo la verdad no es algo en lo que me fije, es decir, simplemente somos la misma pandilla de frikis de toda la vida.
Entonces, ahí no hay distinciones entre chicas y chicos, con lo cual no noto. Pero aínda así, ligar non é unha das prioridades dos usuarios da Xuventude Galicianet. As propias mulleres admiten que neste tipo de eventos non se busca moza. Bueno, hay de todo. Pero bueno, depende de lo que venga cada uno, tampoco... Yo creo que es lo último que se hace aquí. Hombre, yo además de que si se observa un poco se ve que la mayor parte de la gente está metido en su ordenador, con lo cual tampoco te queda mucho espacio para relacionarte. Te relacionas con tu grupo con el que vienes y no mucho más. Pero bueno, tamén andan nos seus, están bastante distraídos. Se estuveran outra cousa mellor. Bueno, eu como non veño a iso, pois tampouco te podo dicir moito. Outro ano máis, a Xuventude Galicianet triunfou e os usuarios quedaron mallados despois de 3 días de navegación ininterrompida. Tanto é así que moitos seguen a dormir baixo os seus ordenadores ou enriba deles, botar unha cabezadiña para descansar e despois voltar ao traballo.